Felicidades pola vitoria, 4 de 4, un inicio ilusionante de Liga, algo que non facía moitos anos que non se veía neste club. Fálanos un poquinho, resume o partido e eso. Ben, contentos, evidentemente. O resumo do partido, bueno, sabíamos que eles eran fortes na pelota parada, encaixamos 2 goles que a verdade é un debe que temos que traballar. Pero bueno, nos repusimos, fomos valentes, fomos hacia diante, eso bueno, ao final, xogando na casa, metemos 4 goles, está ben, estamos moi contentos. Hubo fases no partido que o equipo desconectou, sí que é certo que non estuveron bastante ben. Como conseguiron repoñerse desas situacións? Bueno, máis que desconectarse, o equipo non entendeu ben as disputas dos segundos balóns, que era o que buscaban eles en todo momento. Son un equipo rocoso na pelota parada, eso está clarísimo, pero bueno, traballamos, non o fixemos ben. A verdade é que encaixamos 2 goles, un al final non é de pelota parada directa, pero ven de un balón directo, a disputa é mala, fora de zonas centrais, un centro, bueno, eran cousas que sabemos que eles van moi ben. E a verdade, viñeron fora de casa e meteron 2 goles, que ese é un debe, como dixen antes. Manuti, inicio ilusionante de Liga, a afición volveu a responder no campo, vese moita xente cada día falando nas redes sociales do clube. Que para vos internamente todo isto? Para nós estamos moi contentos, eso está claro, a xente está respondendo moi ben, ven moitísima xente ao campo, xa desde pretemporada, a verdade, nos sentimos arropados fora de casa, están vindo e oxalá eso continúe, que a xente siga ilusionada, pero bueno, sabemos de sobra que estamos na xornada 4, que isto acaba de comenzar, que nadie ascendeu na xornada 4, nin non descendeu, isto ainda queda moito para saber en que situación vamos a estar a final de ano. Seguinte encontro, o Silva, o novo municipal, o próximo domingo, equipo moi complicado, que ten uns inicios de Liga moi fuertes. Como vestí ese partido? Bueno, un partido igualado. Eles son un rival que tamén xoga en campo de herba sintético, levan unha puntuación alta, están facendo as cousas ben, son xente dinámica, traballa, presiona, xente tamén complicada no balón parado. Bueno, temos que facer un moi bo partido, pero vamos a traballar toda a semana para intentar estar ben. Destacar a todo o equipo que fixo un gran encontro, pero sobre todo destacar o golazo que fixo Jaichenko, fixo que o resultado fora para arriba. Sí, a ver, Valentín fixo un partidazo, pero bueno, está en unha línea ascendente, ten confianza, ten que seguir mellorando, ten que seguir facendo as cousas, pero bueno, outra vez quería resaltar o banquillo, que outra vez é decisivo completamente no partido, é algo que nos está dando moito, porque nós facemos cambios e aporta moitísimo. A xente podemos xogar un ritmo moi alto porque hacemos cambios e o equipo non decae, de hecho vai para arriba. Bueno, nos últimos minutos non só foi o gol no descuento, es que temos outras 2 moi claras, e é por eso, é porque, bueno, a xente que está entrando moi ben. Falando do último gol, unha tremenda carreira que se marca a Fuentes e fai unha asistencia moi boa a Elías. Que esperas ti deste banquillo? Porque o que ti sempre resaltas é algo impresionante o nivel que teñen os xogadores. Como están para estar enchufados todo o rato? Bueno, a verdade é que hoxe volvemos a facer cambios no 11 titular, hai moitos que están sendo titulares, creo que agora vamos por 16 xogadores que xa xogaron de inicio. Claro, eso hace que a dinámica este todo o mundo metido, casi non hai xogadores que non teñan minutos e hace que todo o mundo está aportando, todo o mundo está contento. Temos unha plantilla corta, pero a plantilla, a verdade, contamos con todos e todos poden ser titulares, esa é a realidade. Moitas gracias. A vos.